Con permiso. Hola, Viriato. ¿Cómo estás hoy? Muy bien, gracias. Viriato traeche flores a diario e ti tiralas ao lixo. Non sei que teñen de malo unhas flores, como bonitas que son. Vir de quen veñen, ese é o malo. Como? Agora escribes os rumores? Vounos poñer todos neste caderno. Será o meu diario de murmuracións. Por que non chamas á radio e lle dedicas a súa canción favorita? Eso coas mulleres ten moito efecto. Non, Ramón. Eu non son de trapalladas desas. Ola, son Viriato. Non quero sair en antena. Quería dedicarlle unha canción a María. Lola era o peor dos pesadelos feito carne. Estaba dándolle o peteiro, enchendo o local de noxentos rumores. Por eso a detestaban todos en Carson City. Pat Malone non o pudo evitar. Convulsionouse e comezou a vomitar. Queres que saiba todo por tu sas? Sí. Queres que saiba todo por tu sas que non quero saber nada de ti? Pois, se queres xogar, imos xogar. Oi, Chesfito. Búscame, por favor, de Amparanoia que te den por aí. E vai rañala. Para quen? De María para Viriato. Ir falar con Loli para dicirlle que lle roubamos o diario. Comigo non contes, Mira, ti fai o que queiras, pero ti vas ir o primeiro. Oh, ei, non, che, inda por riba, Temos que falar. De que? Da mensaxe que me acabas de mandar pola radio. Mira, primeiro empezaches ti, Non, non fixen nada. Cometín algún delito? Non, verdade? Non. Ás veces sae coa escopeta de Tarasido e non ten permiso de armas. E algunha cousiña máis tamén. Eu podería ser máis estricto con vostede, sabe? O meu diario! Collerasmo ti! Eu non, Entón como chegou ás tuas mans? Onte que pasaba por aquí e encontrei unhas persoas no súper intentando roubalo. Eles din que querían devolvele un cheseina da miña filla. Leches algo? Eu? Do que escribiches? Non, Había cousas privadas, Estas son as tarxetas que Viriato che mandou coas flores. Seguro que nin as liches. Entón, fuches ti o que me dedicou a canción na radio. Se cadra, sí. Son para ti. Xa, para min. Supoño que de Lou, o mesmo que a canciónsiña. Que non, muller, que verás, é que eu... Ti verlle de recadeiro, non? Pois dislle da miña parte que como non me deixe en paz, vou non denunciar por acoso. Estamos? Toma, Ramón. Fai un agasallo. Pero que faz? Sei que hoxe non vas ver a María. Todo ten un límite. Intentei no, pero das flores non funciona. Teño que pensar noutra cousa. Pero, home, canta xente perdiu a tos calzóns por amor dunha muller. E vas ti, e por 4 ramiños de nada, xa te rendes. Es un cajón. Este nunca me enganou. E dime que vas polo bo camiño. Ti e as túas ideas. Xa te luciches abondo co da cancionciña, así que mellor está caladiño, sí? Fallei, sí, fallei. Pero agora é diferente. Cambiou de idea, faime caso. Que saberás ti? Sei no. Estáche poñendo a proba. Se te rendes, vai pensar que xa non che interesa. Parececho. Absolutamente, ó. Toma, colle o ramo e sai quitando. Se o volve tirar, corto o pescozo. Mira que acepto o reto, despois a ver por onde pasa o viño, Non vou perder. Esta vez, tela no papo. Moi seguro te vexo, Ramón. Non farías unha das túas, non? Maldito se me entremetín en nada. Pero, cando unha muller quera un home, calquera o pode ver. Calquera menos eu, polo visto. Non, calquera co meu mundo. Ai, claro. Co teu mundo.
O 15 teño xuntanza cos demandantes de emprego e a partir de aí é cando envío a solicitude xa. Modiño, por favor, que non son unha máquina. Pero eso non fai falta que o apuntes. Gústame estar informada, María. E a partir de agora imos incorporar unha nova forma de fluxos de información. Comunicados internos con códigos personalizados. A ver, mira, eu estou afeita a facer as cousas a miña maneira, entón explícame que é iso dos comunicados. Un novo xeito de trasladar información entre departamentos, con diferentes códigos para facilitar a clasificación e o control. Facilitar? Sí. Ah. E non será que che gusta a burocracia, porque... Somos unha institución pública. E a transparencia na xestión e a discreción no tratamento da información teñen que ser o noso lema. Hola, María. Bos días. Con quen teño o gusto? Acabas de saltar o protocolo. A nova alcaldesa en funcións, Vanessa. Encantado, Vanessa. E Viriato. Benvida ao Concello. Escolleume a corporación. Por maioría. Se quere unha cita, podo facerlle un oco na miña senda. De momento, vaiche entregar un ramo de benvida. Outro día se cadra o se son prato. Ai, pero a mí... Que sorpresa. Díxense a que me dedico. Son un imbécil que... Non che vou contar. Isto dos ramos, pois, forma parte de un ritual que, a súa vez, é parte do meu traballo. Queres que o faja constar no comunicado interno ou deixámolo? No, o das flores non será un intento de suborno. Non, muller, tranquila. A ver, mira, vouche presentar a xente da tele, vale? Quero presentarvos fenómenos. Sí, di que este é Santi e que o vai sustituir ata que lle pasa a fonía. Sí, para min vai ser unha maravilla, traballar con vos, con xente xoven, chea de enerxía. É o que necesitaba, de verdade. Un cambio de aires, que xa estaba canso de traballar con vellas glorias. Veña xa, se a túa emisora está sempre chea de estrelas. Sí, unha panda de pedantes egocéntricos e amargados. Non hai comparación. Onde este a frescura dun equipo novo que se quite todo, non sei? A min podesme pedir o que necesites, Estou a túa disposición para o que faga falta. Sí, claro, para aguantarlle do micro, non? Ou poñerlle os cascos. Porque ti és Paula, non? Non, Laura. Paula son eu. Eu son Fito. Hola, Fito. Sí, como meu avó, que en paz descanse. Hola. A ver que vos presento. Ti a presentadora, que sí? No. Sabía. A imaxe nunca engana. Dime que imaxe tes e direiche como es. Pois non, son locutor de radio nada máis. Traballo coa voz, faime sentir libre. Así que non son escravo da imaxe. A ver, vouche presentar, mira. Ela é Paula, Laura, Fito, Brais e ele é o novo locutor, Santi. Sai nos aplicada de prácticas, Fito, Vanessa é a alcaldesa sustituta. Vanessa alcaldesa, si, ten gracia, Dijo pola rima que vaya, soa ben. Ti como te chamas? Brais, non forces, tranquilo, o locutor que estaba antes, que agora está un pouco rouco. Sí, tranquilo. Así que isto é o noso plató. Un mundo apaixonante o audiovisual. A verdade é que sempre me sentín atraída polo seu embruxo, pola súa maxia. Sí, pero lembra que a maxia non está nas cousas, está nas persoas. Hey, hola, Briato. Que? Como vai? Pois xa ves, pasando a vida que se repite día tras día. Que melancólico e que cariña de enamorado correspondido. Cariña de idiota reincidente, dirás. Oh, veña, a quen queres enganar? As flores comezaron a facer efecto, Sí. Agora tarda 4 segundos menos en tiralas ao lixo.
É como en cesta, está collendo un estilazo que non te imaginas. E eu que cría que a cousa ia por boca miña. O mesmo dixo Ramón, pero xa ves. En fin, compañeiro. Bueno, eu sigo o meu. Non enchas moito carro, deixa un sitio para o ramo. A ver, Ramón, a ti que é o que chamola de Vanessa? Que sexa muller ou que sexa alcaldesa? Calaras! As dúas cousas xuntas non poden ser e non poden ser. Che, o de mellor ten arreglo, porque facemos un bote común, operámola dos baixos e chamámoslle Manolazo directamente. Ten mellor arranxo iso co da alcaldesa, Ramón? Porque co apoio da corporación, dai non a botas. Vai ser unha e ben outra, é como unha maldición. Como se non houvese homes en Portosás. Bueno, tampouco. Sempre mangoneados polo sexo débil. Débil te lo ti que xa non che vai ni pa besar. Cala ti, macholo do carallo. A nosa Vanessa é a nosa Vanessa, tens que vivir con eso. A nosa Vanessa, a túa Vanessa, a miña non. Eu só pretendo ser agradable. A muller está como un petón, entendes? E faino ben e atractivos non lle falta. E neuronas tampouco lle sobran, porque tampouco está moi ben servido de neuronas. Siña, parece mentira, en ti, muller. O tópico ese da muller guapa e descerebrada ti non se pega nada. A ver, rapaz, fomos algo mosos, eu que sei, tiña unha malicia. Mira, tiña unha malicia. Pero que me vas que contar, encha dera amigo? a ti a malicia que tiña ela, Sí, estudiei con ela no instituto. Moi ben, moi ben. No instituto non era moi espabilada. Non era nada Pero Rosa, téndeme a min, que ten? Ten fachada, ten imaxe, ten unha presencia, ten... Sí, señor, pois, ademais, nestes casos a presencia é do máis importante, As cousas como son, A rapaza está como... Veño. Como un tren, ten unha empanada encima que non pode con ela. Mira, contoume Belina, que ten máis conto que outra cousa, que está con papeleo, comunicado, factura, e logo non rasca bolas. Nada, igual que no instituto. E dalle no instituto, Moita carallada e nada de nada. Pero ten unha presencia que falábamos antes. Esa muller fala con o ministro e o ministro come os mocos. Os morros, se cagan. Pero vai ao carallo. E ademais ten argumentos de sobra. A ver se te argumento a ti a cara, porque vamos. Moita fachada e pouco talento. Figura aí se ten un encefalograma plano. É moi guapo e perdoáselle todo. A que sí? Por min, como se é mudo. Mudo, aí falaches. Sin vos ten, Nin falta que lle fai. Con un par de miradiñas entendemos todo. Ou por sinais que o mellor tamén entendemos. A ver, mulleres, un home ten que ser algo máis que músculos e traxes guapos. Sí, home, sí. Ti biches ao novo da radio, Loli. Está como un queixo. Pois xa daré a prova, que no mercado sempre dan unha talladiña. Loli, un home mídese diante do micro, E xa veremos, non creo que dé a talla. Que mal perder teñen, non si, nenas. A ver, Paula, vamos á emisora. Vamos, que a mellor con sorte ainda topo a Santi facendo os seus exercicios de relaxación. $15 como antes. Ai, filla, xa é a cuarta caixa de mistos que ven buscar hoxe. Moito debe fumar. A min de cativa gustaba o panadeiro, non facía máis que ir mercar boliños de pan, Loli. Que me queres dicir con eso, Lauriña? Que o mellor lle gustas e dos mistos é unha desculpa para verte. Será tímido. Un home con pistola no cinto, a ti pareseche que pode ser tímido? A que non parece nada tímida é a nova alcaldesa. A Barbiesa? Estou alucinado, Loli. É parviña de todo. A traballadora sí que parece. Hoxe pola mañán veu ela mesma colocar un bando no escaparate. Trae uns fumes. O raro é que Celia deixase de sustituta. Non, Celia non fui. Fui á corporación a que elixiu. Celia non pinta nada neso, entendes? Dixomo María, Pois sí que estamos en boas mans. Se a elementa esa é o mellor da corporación, vaya. Hola, María. Hola. Que? Moito traballo? No, aquí redactando un discurso para a alcaldesa. Por favor, non me fagas comentarios, Vale. A min non me gusta meterme ca xente, moito menos ca alcaldesa. Pero está moi espelida, non é? O que pasa é que lle falta práctica. Ademais, ela é unha muller preparada e nova e... Dilo por observación ou por discreción?
Ti sabías que me veu preguntando onde estaba o coche oficial? Sí, xa ves ti. Celia todos os días en taxi, de un lado a outro, está o coche oficial. Calquera día pídenos, eu que sei, unha escolta. Digo eu. Mira, non me tires da lingua, vale? Que eu teño un límite. Vale. Eu o meu. Veña. María, Que? e as flores? As flores... Que flores son? Sí, son unhas que retiro eu todos os días de aquí, da papeleira. As flores... Pois non sei, quen ia querer tirar unhas flores? Pois non sei, porque ademais son unhas flores fresquiñas que non pasaron polo floreiro. Non? Pois... Lisardo. Ata logo. Será unha presentación oficial, tipo discurso de investidura, como na Xunta, pero un poquinho máis informal. Ademais, hai que falarlle á cidadanía e poñelos ao corrente do meu programa de goberno. A información é a clave do éxito. Moi ben, o que ti dixas, vas ler o discurso ou vai a pelo? En directo, por suposto. Ti podesme poñer o carteliño por se quedo en branco, vale? Xa, pero sempre podes improvisar, non? Non, nada de improvisación. Levo o discurso perfectamente memorizado. Só é por si acaso. Xa, pero mira, se vas cambiar o guión, eu teño que sabelo, entendes? A ver, paitámolo. Como? Patar ti e máis eu? Oh, cariño, unha alcaldesa non pata, manda. Xa. Moi ben, pois, mira, vaste colocar nesta crucesiña e va ser moi convincente, Como vas a empezar? Ben, queridos cidadáns e, sen embargo, veciños, estou aquí para poñelos ao corrente do meu programa de goberno. Son unha muller... Notase que é unha muller con dotes comunicativas, Son licenciada en Dereito. Canto máis gañaba calada. Sí. Viñeches en dilixencia, como non hai enrinchar os cabalos. Vale, Moneca, átame unha árbore, dame 30 latigazos, pero mírame. É que estou moi ocupada, home. Quedei no salón para bailar o cancán. Estásme tratando como un vulgar cuatreiro, Loli. Por eso puséchelo o xerif na miña contra, verdade? Sí, o xerif é unha banda de indios para que che corten a cabeleira. Está ben. Se non me queres oír, cóbrame. Logo Fernández paga. Tarde, pero paga. Non quero problemas coa xustiza. Vai ataque de honradez. Aí vai este puñado de dólares. Abonda. Non, pero algo é algo. Estiven a piques de mandarche o cobrador do frac. Xa, últimamente dáseche moito polos uniformes. Por certo, xerif, o tipo ese do tricornio. Tenche moita estima. O garda civil. Polos meus defuntos que nunca máis de 4 palabras crucei con el. Bueno, xa, se non estima será a precio, pero vai a maneira de defenderte, Mesmo me ameazou con mandarme os seus homes se non che pagaba. Mesmo me mirou con lume nos ollos mentre se empuñaba o seu revólver. Loli, hasme cobrar o qué? Tranquilízate, home, que presa tes? Veña, sería para colocalo mellor no cinto, non? Saiuche un protector, Loli. Eu con esa clase de xente non quero saber nada. A 3 leguas, como a mínimo, quero telo. É que se ollo con ferir sensibilidades, que se unha rapaza como a ti, polo visto, és moi sensible. É seguro que sabe o que penso da xente da vila. É que pasaches fame de pequeniña, é que hai pouco tiveches un desengano. Vaya, que considerado. O que ti queiras, Loli, pero sácamo de diante, non aturo máis. Oi, co valente que ti és. Mételle 2 balazos no peito, home. Esperto pola noite e veixo como unha aparición. Vou pola rúa e ségueme como unha sombra. Churriña, faino por min. Por ti nin auja. Pero ese vou non sacar da circulación como me chamo Loli. Amigos ointes, homes, mulleres, nenos, mozas, mariñeiros xubilados, continuamos co programa A Batidora Musical. Unha maravillosa mestura de xéneros e sensacións.
Un programa que non vai de nada, pero ten de todo. Música, dedicatorias, entrevistas, conversacións, sensualidade, romanticismo e, sobre todo, amor. Moito amor. Ai, coidado, Medemar, que a treboada vai polas ondas. Coidado, muller solitaria, que o amor está no aire. Hoxe quero lanzarlle unha mensaxe. Quen sabe se de amor a unha muller? Vanessa. Que atento, Santi. Vaya, se a dama de ferro tamén ten corazón. Humanidade, Paula. Os políticos tamén somos humanos. Sí, moi ben, moi ben. Pero agora vas a colocar aquí na crucesiña, conta 5 adentro, Ala, que ben. Sí, claro. 1, 2, 3, 4, 5... Vanessa, mentalmente. Conta 5 mentalmente, despois empezas a falar. Estou ben. Teño brillos na cara? Cal é o mellor perfil? Sí, así estás moi ben, sí. Te la cara algo hinchada, pero favoréseche. Fito, 5 dentro. Escoitasme. Fállame intercon con Fito. Ben, queridos cidadáns e, sen embargo, veciños, estou aquí para poñelos a corrente do meu programa de goberno. Mantengan a mirada sobre a pantalla e comprobarán que son sinceros. Ademais, unha imaxe vale máis que a 1000 palabras. Esta é unha zona moi esquecida. Esta muller está falando de poñer unhas tetas como é de vida, non? Pois será por capricho que necesidade non ten ninguna, non? A ver se calamos, Mira, pero será descarada. Descarada sí, pero mira yo escaparate. Escaparate de que? Se é un busto parlante. Non vedes, hai que... Enfocade como é debido, que isto non é canal de pajo. Canal de pajo non, canalillo. Seguro que isto argallou Celia para gañar cartos, Petróleo, que pasa aí, que non se ve? Eu teño antena no tellado, non teño nin idea. Oi, ti non dixes que o da televisión era unha caixa parva, e agora un trucho janau. Pero estou pensando, lindiña, que... Vanessa con un par, Con campañas así non fan falta palabras, Xa, eu sei dun que vai dormir esta noite no sofá. Mirade que forza, e que mirada penetrante, sobre todo penetrante. É un lotazo de rímel, ela, Xa. Non hai vergonza nin respeto. A quen se lle conte unha alcaldesa ensinando as peteiras. Pois iso sempre funcionou moi ben ao longo da historia, Mira ti Nefertiti e Cleopatra. Iso que lle chaman as armas de muller. Este é o exemplo máis claro da televisión ao servicio dos políticos. Iso tamén o facía Celia, pero con outra elegancia, outro saber estar, outro aqueo. Polo voso apoio e ata sempre. Paula, puideche avisar, Non sabía que estábamos en directo. Esas cousas pásanche por pintar a moda. Que tal, rapaces? Algo agresiva, quizás? Non exactamente. Sacando peito, máis ben. Ese é o punto que lle quería dar. Firmeza e credibilidade a un tempo. Sí. O discurso estivo moi ben, O que pasa é que, pois, tens que ter en conta que hai justos. Disgustos. Tranquila, conto con eso. Ademais, os personaxes públicos sempre están en tea de suizo. Xa, Vanessa, pero... Nada, que temos que explicarche unha cousa, vas te rir, Sí, vas te rir. Nada, que Fito é un artista, non é... Pois nada, contigo, pois quixo lucirse. Tratamento surrealista da imaxe que lle chaman. Sí, Paula, ademais... Ten que saber que aquí nestas vilas algunhas cousas a xente non lle gusta, vas ter comentarios, pero non lle fajas caso, Ti tranquila. Perfecto. A polémica sempre é positiva. Ademais, eu non teño nada que esconder. A transparencia é o meu lema. Non, se esconder non escondeches moito, pero mira, escuita, se che din algo, a culpa é
Das antenas que distorsionan a imaxe, e ademais o equipo está vello. Sí, ese é outro tema. Claro, ese é outro tema, que o Consello aí debería poñer cartos, entendes? Pero que queres dicir? Que se viu mal? Mal non. Mal non. O que se viuse moi ben. Sí, Eso sí, viuse ben, a mensaxe catouse perfectamente. Botaxe un discurso claro e... É directo. É directo, deses que entra polos ollos. Sí. Mira, eso ides ter que explicarmo, eh? Vanessa, pero non é culpa do discurso. En todo caso, é de como o interpretaches. Tampouco... Ou haber un fallo técnico tampouco foi culpa túa, pero bueno. Foi, Fito. Está facendo unha campaña de desprestixio na miña contra. Non, Vanessa. Non. Fito pode ter todos os defectos que ti queiras, pero non se ten manía nin nada deso. Que sei, empezaches mal, vale. Quen non se equivoca unha vez? Ou dúas, ou tres. O caso é rectificar, Vanessa. Seguramente que un, pois, actúa co que lle dicta o corazón. E que pasa? Que te equivocas. E despois, ao mellor, inténtalo arreglar co razonamento e tamén te equivocas. Mira, eu aprendín que nesta vida hai que tirar polo carreiro do medio e a ver que pasa. Pois vou tomar medidas, xa verás. Claro. O que podes facer é, eu que sei, mira, cambia de estrategia. Intenta chegarte á xente, porque así... Podes ter razón. Claro. Ademais, carisma non me falta. Xa dicía meu pai que eu nacín para me dedicar a isto. Como que as tirou? Estás seguro? Parece mentira que María siga nas mesmas. Así que te sorprende. Home, eu adiviño non son. Pensei que María algún día caería, non? Eso dilo agora, pero hai un anaco ben que xogaba ao pescozo. E teñolle moito cariño, Pero que sei eu? María puido saber das nosas intencións e con tal de facerme perder a min o pescozo é capaz de calquera cousa. Para que ti perdas o pescozo é capaz de calquera cousa e as flores foi capaz de doalas ao asilo para quitalas da vista. Que pouco coñeces ti as mulleres. María se cadra colliunas e jardounas nun sitio onde ninguén as poida ver. Que parvada, Ramón. Parvada? As mulleres son así. Ti fases un regalo. Tirancho a cara para facerse as interesantes e despois... Que non, home, non, que María non é desas. Que non? Que non. Xa verás, xa. Ven comigo ao consello. Vamos. María, ainda vas coller un dedo? Non é que estaba aquí arquivando uns papéis. Uns papéis ou os modeliños para a alcaldesa? A próxima vez sai na televisión en biquini, o que eu che diga? Es tremenda. Pois está poñendo moito interese, sabes? Sí, pero todo o mundo sabe que é un desastriño, María, Porque comezou con mal pé. Pero agora está facendo o seu traballo e vai establecer normas de réxime interno. E xa que, de obrigarvos a facer un informe? Vai ir tomar o café. Menos lingua. A ver, que queres? É que tiña un par de puntos pendentes con Celia polo da subvención e viña pola convocatoria. Teño aquí as bases. O que pasa é que non as redactei, pero redacto xa agora mesmo, vale? Vale. Eso non é competencia túa, María. Xa o sei, pero fago por axudar. Gracias, pero eso correspóndeme a min. A delimitación de competencias na xestión laboral é outro dos meus lemas. De que se trataba exactamente? Señora alcaldesa, estás moitísimo máis guapa e natural que na televisión, Pois ti estás moi mona cos coletas e pareces unha nena. A partir de agora, vou levar unha política de feitos consumados. A miña xestión falará por min. Rosa, dille aí o que queres. Sí. 4 cousiñas de nada, 4 cousiñas de nada. A ver, 1. Orzamentos para a Sociedade de Socorros Mutuos. 2. Bolsas de estudio para fillos de mariñeiros. 3. Convenio de colaboración Consello Confraría. 4. Creación da Fundación de Auxilios Recíprocos. Socorros Mutuos. Ben, a solución pasaría por... Tenche presa? Non. Vou facer unha consulta. Celia? Sí, son Vanessa.
Molesto. Non quería interrompela. Non, é para unha cousa de mariñeiros. Sí, de cartos para algo do mar. Xa. Non sei. Explícocho. Primeiro, orzamento para a Sociedade de Socorros Mutuos. 2, bolsa de estudio para fillos de enfermeiro. O azar. Que palabra. Nós, seres racionais que todo queremos controlar, cando non somos capaces sequera de controlarnos a nós mesmos. O azar sempre fora do noso control. Hai algo máis fermoso que levantarse unha mañá esperando que o azar nos leve para onde el queira. Que se o azar nos leva para onde non nos gusta, que sentido ten desesperarse? Ningún, nunca, xamais. Sexamos libres e riamos do noso destino. Sexamos libres. Para que nadar a contracorrente se o río sempre desemboca no mar? Este home é perfecto. Buah, como fala. Que bo que está. Alucinades por nada. Non sei que ten ese que non teña eu. Home, pois poderíamos profundizar no tema, pero así a simple vista xa atopo unhas cantas diferencias. Desde logo, ensinamos 4 peliños no peito e un par de musculiños e quedades pampas. Sobre todo se se trata de pectorais ben traballados como os de Vanessa, non? Eso foi distinto, Paula? É que aí estaba facendo un balance de brancos e máis tomando medidas. Ai, sí, claro, como a min, eu estou facendo un recoñecemento e tomando medidas. Xa. Por certo, mellor que isto non o comentes, que non o saiba moita xente. Xa. Así toca máis, non? Non, se queres, marcho e deixote aquí só no control. Home, pois agora mesmo non fai falta, pero se tal xa te avisarei. Funas guardando, dábame apuro tiralas. Sería un desperdicio. Ensineillas a María para que vira cantas flores lle mandaches. Un detalle pola tua parte, pero díxenche que non te meteras nesto. Amoleiche co da canción e agora quería botarche unha man. Pois mira de que serviu. Algo sí. Aí non están todas as flores. Algo lle pasou, porque chegou, mirou e quedou apampada. E que dixo? Dixir non dixo nada, pero parecía que estaba recapacitando. Xa fixo algo... Fixo, claro que fixo. Para min que tiña cara de cambiar de opinión. Pero eso pensei que o das flores non se repetiría. E atinaches. Agora falta saber que fixo cas flores. Cas que faltan? Pois o mellor será preguntarlle a ela. €100. Isto subiron? Non, home, o que pasa é que teño moitas débedas e teño que sacar proveito de algún sitio. Toma logo, anda. Queda coa volta. Ti non queres que pase necesidade, a que non? Mira, cuarteleiro, non necesito as túas esmolas. E moito menos que te metas cos meus clientes. Xa sei que lle fuches a louco conto de que me debía cartos. Eu? Mira, benemérita, cando necesito un jardacostas, xa o contratarei eu. Estamos? Claro, a mandar faltaría máis. E, por certo, xa escollerei mellor, ó. Eu sei que me vou contentar eu con un protector como a ti. Vaya pinta. E sen mundo nin nada. Facedes jarza polos cantís e credes volos máis viaxados. Que me extraña que saibas ler, ó. Home, non é por presumir, pero ainda vou xuntando as letras. Sí, claro. E aproveitas para fisjar. Léchelo o meu diario. Que digo o meu diario? As miñas memorias. A vos poñemos un uniforme e credesvos Superman. Pero quen te crees ti para fisjar na miña vida? Iso non, Nos velamos pola seguridade dos veciños, Loli. Ai, sí. Pois mira pola patria, esquésete de min. Pero se foi así unha olladiña por riba para...
Para iniciar as pescuzas. Xa, é para mirar as miñas faltas de ortografía, non? Pois mira, xa podes ir buscando outra tenda para comprar os víveres, que aquí acabaron os mistos. Entendido? Como que non acabou? Esta foi quen de encargar informes ao Museo do Pobo Galego. Así que pediu documentación á Deputación e está consultando o tema na Consellería, non vayas pensar. Pero consultando que, consultando que? Se eso sabe unha criatura. Mira, Susiño, cada un ten o seu método. E ela tra o seu. Oi, María, por que estás tan a favor dela, Rosa, e vos por que vos asañades tanto con ela? Dache un plus por defendela ou que? Mira, Rosa, eu cumplo co que me encargan, entendes? Sí. Se Celia máis a corporación a elixiron, eu o que teño que facer é defendela. Celia, pero ti, señor, como vai Celia poñer aí a unha burra parda que unha burra parda? Non a moles, María, non a moles que... Rosa, foi elixida democráticamente. Xa. Entendes? Sí. Supoñía. Está cantado, Rosa. Supoñelo que, Na política funciona eso de buscar homes de palla. A ver como te explico. Mira, non me expliques nada, fai o favor de non dicir burradas aquí dentro. Celia fixo que quedara no seu sitio a máis torpe. E así ela sigue mangoneando, enténdelo? Susiño, como van facer os políticos cousas así? A que non, María? Cai de caixón. Vanessa nunca lle vai levar a contraria. Claro, e fai o que lle mandan. Porque outro máis listo se cadra puñas e rufo. Pero ela non. Non por qué? Porque é unha enchufada. Non está aquí por méritos propios. É unha enchufada. Faime o favor. Ela é unha persoa moi válida. Unha que? É o decálogo con normas de réxime interno e as pautas a seguir polos empregados do Concello. Tamén se lle pode chamar libro branco. Bótalle unha ollada. Non, está ben feito, Vanessa. Ademais, aquí entre nós, a xente xa empezaba a falar, sabes? Normal. Pois agora acabouselles tomarme por unha ninguén. Mira, tiveches en conta o dos aparcamentos en dobre ringleira para os funcionarios, digo? Réxime interno, María. Os aparcamentos son exteriores. Vale. Daquelas son normas de porta para dentro. Acabouse vivir nesta anarquía? Pois mira, a verdade é que co asunto das vacacións pasábanse así xa se arregla todo. Eso non o incluín, pero terei en conta no próximo informe. E logo de que Pero isto é un pouco estricto, non? Son unha muller con moito carácter, aínda que non o pareza o que pensabas. Muller, calquera cousa menos isto. Gravata para eles e lasiños para elas. Zapatos corte salón e mocasín plano. Eso no inverno. No verán, zoco branco e camisa de media manga. A cor da vestimenta debe representar as cores corporativas. E o anagrama do Concello nos petos. Pero, Vanessa, isto é que eu pensei que se trataba de outra cousa. Quero vos a todos uniformados e firmes. Que se note o cambio de mandataria. Sí, señor. Pois ti verás, pero eu penso que para convencer os funcionarios vas ter que suar, E vos dar un cursiño, por suposto, a ver se aprendedes modais e elegancia. A boa imaxe é outro dos meus lemas. Celia Sabio. Xa estás informando e facendo cumprir o decálogo. Así que hai que levar gravata aínda por encima coas cores corporativas. En os actos oficiais traxe de chaqueta. Isto é demais, Esta tía que? Alcaldesa ou madre superiora? A ver, compañeiros, que é isto? Normas internas de como temos que vestir. Isto fai recordar outros tempos. Supoño que sea unha broma, non? Pois parece que non, pero xa está vindo para que non lo explique, E vos deixademe falar a min, que me ha de escoitar. Son Vanessa alcaldesa, ha de saber quen son eu. Bueno, pois xa estou impaciente a ver que din. Que fas con esa pinta? Estás tolo ou que? No, penso que a que te leo vesti, a non ser que o do decálogo sexa unha broma. Non. Nada de bromas. Son as novas normas que temos que cumprir. Punto. Mira, Vanessa, a min non traballo e gustame estar así. Preguntei aos compañeiros e ninguén lle importou que me puxese cómodo, non si? Non. Por min está ben, sí. Mira, deixadevos de contos, vale? As normas están para cumprilas. Bueno, moi ben. Que queres, con gravata? Pois con gravata.
fas, home, que fas? Non cedas, non cedas. Non te preocupes, Fito. Ela quere gravata, pois poñamos a gravata e non pasa nada. Muy ben. Así me gusta. Disciplina e acatamento. Por certo, como queres? Con no americano ou sinxelo? Europeo. Para eso estamos na comunidade. Pensei que tiña máis personalidade. Moi ben. Pero isto... Que significa? Bueno, é o que querías, non? Con gravata. Pois con gravata, faltaría máis. Está todo Pancho na emisora, totalmente espido e só cunha gravata. De quen falas, rapaz? De Santi, o novo locutor, que a Vanessa manda que poña o uniforme. Ah, como nos cárceres e nos manicomios. Mal asunto ese dos uniformes, É a primeira medida para anular a personalidade. Non, ademais que a ela sempre lle gustaron moito os trapiños, ben sabes, que sempre levaba as últimas cousas de marca, é moi clásica, eso sí. Ainda que os traballadores que teñan para non peguen pancada, pero eso sí, que vayan ben de punta en branca. De rapaza, sempre con la jarta, toda canta merda, víalo, tiña sempre. Pero, papito, ti que lle bichas a esa muller para sair con ela. Tiña bo corazón, Xa levo de mexericadas, ó. Esto con Celia non pasa. Ai, Ramón, como botas en falta, Mira, Laura, entón, está aí Santi espido de todo. Como a un Adán, só que en vez de folla leva gravata. Cumpre a norma de Vanessa que dalle genial. E ti que máis che ten como vai o elemento este? Papito, polo frío na emisora Polo se frío. pode corrente, se pode coller unha gripe e perder o traballo, pobriño. Pois, como medida de presión non está nada mal, Con Celia era outra cousa. Tiña os seus fallos como todo o mundo, pero non che había estes escándalos, non. Vámonos. Aburres a María Santísima con Celia, Imos agora cunha dedicatoria moi especial para un compañeiro especial. Un home a quen as palabras lle botan do peito. Máis que un locutor, un furacán. Amigo Brais, recupera pronto a voz. Non nos prives do prazer de escoitarte. Para ti este tema. Un encanto este locutor novo. Fala que parece un galán. Sí, ten a voz ben bonita. Seguro que é feo, que a voz engana moito. Hola, Vanessa. Hola. Noraboa. Esa nova fichaxe da radio é estupenda. Dese vos viña a falar. É un revolucionario, un transgresor, un exhibicionista. Un atentado contra o civismo no Concello. Pois parecía ben educado. A voz engana, xa xo dixen eu, Pois non. Mirade, tedes que botarme unha man. Hai algunha acción legal contra os insumisos? Muller, agora xa non. A mili xa non é obrigatoria. E se non levan gravata, que? Se é unha cerimonia, é de mal gusto. Pero non pagan co cárcere por eso, Toma, lede. Normas. As miñas normas de réxime interno que se nega a cumprir. E sabedes que fixo? Apareceu con deportivas nun cóctel. Non. Con camisa de manga curta. Non. Espiuse. Anda espido pola emisora diante co gravata posta. Podo denuncialo por indisciplina? É que, non sei, posmo difícil. Aquí a única norma que hai é de levar gravata. E se a leva... Aínda que sexa no peto. Está cumprindo coa norma. Aquí non especifica onde ten que poñela. Claro, e ademais, se o rapaz é ben feito, tampouco podemos denuncialo por escándalo público. Non, é que non me entendedes. É que non me estades entendendo. Anda, espido. Teño que poder denuncialo, como sexa. É que... non sei, tería que ir ali a estudiar as probas en directo. Moi ben. Antes de emprender accións legais, teño que comprobar as cousas. Agarda o bolso que... Veña. E ti onde vas? Contigo, levantar acta. Adiante. Tranquila, non che vou atacar con flores. Podes facelo, Ese tipo de feridas logo cicatriza. Eu... Non, primeiro. Ti primeiro, xa que te dignas a falarme. Non, fala ti que che escoito. Non sei, non me esperaba este recibimento. Nada, non quería nada. Ou sí. Que vou querer? Quérote a ti.
Fíxate, viña para saber que facías cas flores. Pois as flores collinas... Non ten importancia, agora xa dá igual. O que eu quería é... En fin, xa o sabes, María. Mira, é que unha cansa, se sabes. Pon o corazón e acabo perdendo. Eu xa o perdín demasiadas veces. E non sei se... Non sei se realmente merece a pena volver a empezar. Eu non sei onde raios tiño a cabeza normalmente, pero... Nestes casos nunca me funcionou. Ou é que tampouco souben escoitala, non sei. Ou a mellor tamén é cuestión de deixarse levar. E non darlle tantas voltas ás cousas, pero... Eu agora estou confusa, entendes? Significa que teño algunha esperanza, por mínima que sexa. Se lle dou voltas é por algo. María... Non, por favor, non quero facer nada do que me poida arrepentir despois, vale? Isto non sabía como pedircho, pero o caso é que se queda que seamos, que vaya. Eu nada, que eu con yogur e unha froita xa vou listo. Pero ti tens que ter máis apetito. É que é normal, muller, todo o día de pé, todo o día traballando. Que, en fin, que se queres que encargo unha mesa no petróleo, Así non, home, así non, que así que tas lle fame a calquera. Ai. Gustaría chesear comigo xa pola noite, nena. Farásme o home máis feliz do mundo e será unha velada inesquecible. Así xa me vai apetecendo máis, ves? Ai, pois daquela quedamos. Podo che recoller no Land Rover ou vas ti polo cuartel, eh? Que prefires? Home, decisión. Non lle deas alternativas. Seguridade en ti mesmo. Venga. Recólloche no cuartel e levasme no Land Rover. Pero non, home, aclárate. Non, que me equivoquei. Aclárate. É que non é Veña, así, repite. que é ao revés. Repite. Cando acabo o servicio, recólloche no Land Rover. Aí está. Xa estás preparado. Pois vale, pois agora vou da Lolia. Soltolle todo dunha tirada. Gracias, Lisardo, gracias. Vou pro super, Lisardo. Agarda, que Loli a estas horas debe estar na tele. Ven. Manolo, a tele. Ai, sí. Homes. Continuamos ca treboada musical nas ondas de Radio Portazás. Que, Loli? Tiña ou non tiña razón? Soniño, sí que parece. Vistes que músculos. Mi madriña. Todo freba. Ai, Loli, parece que estás falando dun porco. E fíxate no peito. Que pelazo, mi má. Oes, Loli, que o vin eu primeiro, ti búscate a outro. Vaya, que a mí non me importa, muller. Eu só dixo por comentar. Xa, disimula, Loli. A verdade é que é un rapaz moi feitinho, É que ten unha mirada cunha expresividade que... Claro, e a ti o que máis che gusta é a súa mirada, non? Daquela porque lle miras tan para baixo. Para ter unha visión de conxunto, muller. Xa. Ai, se todas as protestas foran así. E a outra parva quere vestilo. Eso sí que debería ser delito. A gravata quedalle ben. A gravata non é precisamente o que máis me gusta a min. Que? Que che dicía eu? Non me digas que non é para demandalo. Vanessa, eu non lle atopo indicios de culpabilidade. Examinei ben o rapaz, Mira, Isabela, non quero un locutor no concello con esa troza, entendes? Pois eu non lle vexo solución, polo menos de momento. Menos mal, chegou a autoridade. A xente, deteña a ese presunto agora mesmo. A ese. Eu non estou de servizo agora mesmo, E ademais, que mal fixo? Regalarlo la vista, Pero non o ve. Pero é que vostede non o ve. Sí. Eso é un escándalo. Un escándalo público, máis exactamente. Ai, muller, público... Quero dicir, público non é. É escándalo...
Ademais, que eu aquí veño falar con outra persoa. Non, vostede non vai falar. Vostede non vai falar. Vostede levanta testado agora mesmo. Veña, veña, tómete declaración. Solicitado anda Manolo. A muller republicana valeriana. O dúas. Ten que declarar. Isto non pode ser. Se vostede non vai, vai. Ides vos mancare. Debe ser na turista, muller, non lle fajas caso. Ides vos mancare. Ides vos mancare. Pero que non o ve. Tápate, pero non o vou ver. Poca multa. Que é eso? Poca multa. Que é eso? Ides vos mancare, ides vos mancare. Veña, pra aquí, Pero que non pode ser. Sí, é unha tristeza, home, é un programa deses de familias que andan a golpe, non sabes? Deses directos no que a xente conta as penas e todas as caralladas. Seguro, ese foi o novo locutor que cambiou a programación. Sí, para dar animación, porque o das cancións dedicadas xa era algo pesadinho. Ou de golpes ou de gichandaina, non sei. Ai, papi, ti sempre pensando no único. Non é eso, prenda. Que ten que haber, nunha vila como Portosás, ten que haber de todo. Ten que haber programas para Carmiña e ten que haber programas para Ramonazo de gichandaina. Alá, rídevos. Desde logo están pintando unha boa comedia aí na radio. Isto con Celia non pasaba, Con Celia estas caralladas non pasaban porque non las permitía. Din que a distancia é olvido, pero ti non concibes esa razón. Espero que ela tampouco, Ai, Carliños, acabas de perder unha boa feira na radio. Molladura, tómalle algo. Si, o que estáis perdendo vos aí fora, que hai un arco da vella precioso. E vos aquí metidos na cova, colgados dos medios de comunicación, botando, comendo todo o canto lixo vos bota. A mí recordados os personaxes dunha película que vin unha vez, que tiñan unha paisaxe maravillosa da taiga e os tipos pasaban todo o día metidos na tenda de campaña vendo a mesma paisaxe pero polo televisor. Todo pola túa culpa, entendes? Pero isto non vai quedar así. Isto non queda así, xurocho. Por Deus, que non queda así. Que buscaches, Vanessa? Estás atrapada pola tua propia sen razón. Que non me fales, Tisek, que non quero irte. Ti! Sácame este daqui, incompetente! E dame as llaves das esposas! Pero señor, xuro que non as teño, alcaldesa, que eu non teño nin chaves, nin teño esposas. Vaya por elas, idiota! Pero sáqueme este daqui! E vos que mirades? Que mirades? Fora! Fora, dicen! Fora todo o mundo! Contrólate, Vanessa. Mira, de momento estamos condenados a estarmos xuntos, así que mellor reláxate, non crees? Que non me fales. E menos así espido. Esa luz vermella que é? Eso quere dicir que estamos en directo. ¡Ah! Como que directo? Están nos vendo? Que queres decir? Están nos escoitando? Pois iso parece, sí. Ai, non. Mira, mellor sería que non berrases. Todo Portozás vai pensar que estás tola. Agora xa podes berrar canto queiras. Non podo máis. Primeiro o da tele. E agora isto. Sí, non foi un bo día. Eso é certo. Todo o mundo pensa que son parva e con razón. Santi, son estúpida, verdade? Que va, muller. O que pasa é que te exixes demasiado. Pero a min parecesme unha muller moi especial. Sí. Eso dilo para consolarme, non? Pero seguro que non sabías comigo tomar algo. Que quero dicir? Para falar. Pois claro que sí. Mira. Caesme tan ben que mesmo che collen cariño. En serio? Pois claro.